Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Unha xornada máis, imos ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe xoves, día 20 do mes de novembro, e imos a falar, en principio, pois de que hai sábados de baile, pasado mañán, o domingo hai teatro familiar e tamén xa se completou a viaxe que organiza o Concello, excursión ás luces de Vigo. A semana que ven se celebra o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Falaremos tamén da programación do Nadal que ten previsto o Concello e de que mañán se presenta o fotolibro do cercedense Alberte Sánchez. Se pode renovar o DNI en Cerceda, falaremos das actividades culturais e deportivas que se puxeron en marcha xa, están funcionando con normalidade, deso imos a escoitar o que nos dice o concelleiro de Deportes, Óscar Golán. Falaremos da oficina de rexistro clave do Concello de Cerceda e do programa de termalismo do Inserso. Por último, xa estamos a xoves, sabemos o calendario deportivo dos nosos equipos para a fin de semana que imos a repasar e, en canto tempo, as previsións son de que para mañán teremos aínda tempo anticiclónico, pero con temperaturas baixas. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de sábados de baile, porque pasado mañán, sábado, día 22, haberá unha nova edición de sábados de baile, donde vai a estar o dúo Matices. De novo, de 7 da tarde a 10 da noite, na primeira planta no Centro Social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, terá lugar a edición, unha nova edición de sábados de baile para a diversión de todos aqueles que queran achegarse a talí co dúo Matices. Eso será este próximo sábado. Anticiparlles que no mes de decembro haberá outras dúas edicións. Unha sería o sábado 9 de decembro co dúo Aires de Roña e a seguinte sería o sábado 20 de decembro co dúo Reflejos. Mais temas, este domingo que ven hai teatro familiar. Este domingo, día 23, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, a compañía de teatro A Tarabela Creativa ofrece a súa obra Idea. Idea é unha historia de Mariña, unha nena que grazas ao aburrimento se converte en idea. O seu pensamento ten forma de tarabela de cores, unha tarabela de 2,2 metros de altura, que cada vez que xira fará que se lle vayan ocorrendo un lote de ideas mentre xoga na súa habitación. Iránse enfrontando a dragóns, xigantes, aprenderá a usar o inxenio, tocará o violonchelo, etc. Eso todo a partir das 12 do mediodía do domingo. Idea, a obra da Tarabela Creativa, e será con entrada gratuita no Auditorio Municipal de Cerceda, Teatro Familiar. E tamén, como vimos anunciando na xornada de onte antonte, a viaxe, a excursión que o Concello de Cerceda organiza a Vigo no mes de decembro, as luces de Nadal de Vigo, xa está completo. En concreto son 2 autocares, o Concello organiza unha excursión a Vigo o próximo luns 22 de decembro, que visitarán tamén a bodega Paco e Lola, xantarán xuntos e pola tarde visitarán e farán unha ruta polas luces de Nadal de Vigo. O precio era de 22 euros por persoa e de novo foi un éxito, o igual co ano pasado, donde en apenas unha mañán, ou incluso dúas, xa se encheu as plazas que estaban ofertadas. A semana que ven terá lugar o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. O Concello de Cerceda conmemora o 25N, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, o próximo martes, día 25. O fará con unha andaina chamada Cerceda Camiña contra a Violencia á Muller. Será esa andaina ás 10:30 da mañán polo paseo fluvial e pola Vía Verde. Logo ás 12 terá lugar a lectura dun manifesto. Todos os interesados poden inscribirse no teléfono 981 68 50 01. E as persoas que participen nos obradoires, por exemplo, de memoria, poden anotarse directamente coas monitoras. Con relación ao Día Mundial da Non Violencia contra as Mulleres, tamén o Concello organiza o venres 19 de decembro unha charla informativa sobre a violencia sexual e agresións sexuais con alumnos de cuarto de ESA do Colexio O Cruce. O
Concello colabora ademais coa campaña Pasos Firmes, Pasos Seguros da Mancomunidade de Colexios. Máis temas, tamén falamos da programación do Nadal. Xa queda pouco para o Nadal e o mes que ven e o Concello programou varias actividades. A primeira delas será o sábado 29 deste mes de novembro. Sábado 29 deste mes de novembro terá lugar o encendido das luces de Nadal. Serán no campo da Feira de Cerceda e no campo da Feira das Nenas da Silva. De 6 da tarde a 8, de 6 a 8, será cando se celebre esa festa de encendido das luces nos campos da Feira de Cerceda e da Silva. Mais adiante, o xoves 18 de decembro, visitará un ano máis Papá Noel Cerceda. Vai a estar nos colexios, na escola infantil e tamén vai a estar no centro de día e en algúns establecementos comerciais. Queda pendente despois a cabalgata de Reis. O día de Reis haberá cabalgata de Reis e recepción de Reis Magos. O horario da cabalgata comenzará ás 4 da tarde con un percorrido polo Concello. Logo a recepción será sobre as 7:30 no propio auditorio municipal. Máis temas, este venres mañán terá lugar a presentación do fotolibro de Alberte Sánchez. Mañán venres día 21, pola tarde, a partir das 8 no Auditorio Municipal de Cerceda, Alberte Sánchez Regueiro presentará o seu fotolibro chamado Silencios, un libro de 240 páxinas, ten 198 fotografías realizadas durante 20 anos e seleccionadas entre unhas 80.000. É un libro que fala do silencio como espazo vivo e do amor como forza que construe a vida real, para observar e para calmar. Alberte quere que aqueles que o lean e o miran se poidan recoñecer. O libro se poderá mercar a partir do día 21, é dicir, a partir de mañán, na súa web persoal ou en librerías independientes de Galicia. Agora falamos da renovación do DNI, porque se vostede quere renovar o DNI, pode renovar o DNI en Cerceda. Será o mércores día 3 de decembro, cando axentes da Policía Nacional se acheguen a Cerceda con unha unidade móvil para facer este trámite, a renovación do DNI ou tamén do pasaporte. Se queren, poden pedir cita, teñen que facelo na Policía Local, na planta baixa do Concello. Agora falamosles das actividades culturais e deportivas, unhas actividades culturais e deportivas que se puxeron en marcha, gran parte delas en outubro, aínda que o fútbol tuvo que comenzar xa en setembro, porque tamén comenzan as competicións antes. Actividades culturais e deportivas de todo tipo que o Concello promove e que vanse prolongar ata o mes de maio a maioría delas. Por destas actividades falamos co Concelleiro de Deportes, Óscar Colán, para que nos conte como están funcionando, se se puxeron todas en marcha, cal é o seu acollemento por parte da veciñanza, etc. Escoitamos o que nos decía o Concelleiro. Pois, se te parece, falamos desas actividades. Botaron a andar, o de fútbol creo que un poquinho antes, pero botaron a andar e queremos saber como están, se se puxeron todas en funcionamento. Sí, bueno, como ben dices, as escolas de fútbol sí que empezan sempre en setembro, empezan un poquinho antes, as outras empezan todas en outubro, vale? Polo que vemos, todo a verdad que bastante ben, estamos moi contentos ca acollida, vale? Este ano, de feito, hai varias quendas en varias actividades, o cal quer dicir que houve que reforzar, facer máis horarios, non? E todo eso, e tamén se están tanto na Silva como en Cerceda, vale? De todas que se ofertamos, quedouse fora pádel e baloncesto, vale, pero iso é por falta de inscritos, non por outras cousas. Nos ofertamos o máximo que podemos, bueno, cando se quedan é por falta de inscritos, non? Pero, bueno, hai moitísimas máis, date cuenta que temos judo, temos gimnasia rítmica, patinaxe, temos, por exemplo, peque baile, inglés, cociña infantil, manualidades, a escola de fútbol, temos tamén pilates, yoga, zumba, non? E costura, vale? A parte destas tamén están as que sempre facemos de tal, que pola mañáns, tanto nos locais sociais como no pabellón, que é a de memoria e de xinasio e de mantemento, vale? E tamén o que é a da piscina. Que move moita xente tamén. Claro, a piscina ao final hai moitos cursos, move moita xente, aí tamén fai a súa actividade o clube de natación, vale? E ao final, claro, aí de feito fai pouco saliu tamén outro turno máis para poder facer outro turno de natación,
de clases, e, bueno, ahora pouco a pouco, pois traballando, e creo que a verdad que estamos moi contentos de que tuveran esta acollida. Decía vostede antes de comenzar a entrevista que este ano esperaba que houvese varios ascensos en varias categorías. Sí, bueno, oye, sempre eu evidentemente Vostede como seguidor ademais vou aos partidos que poido, evidentemente, gusta mir cando tal, vou vendo un poquinho todos, non poden ir aínda a todos, pero sí, eu creo que vexo o femenino, de feito aínda estiven outro día, además de velo unha vez aquí no Roxo, estiven outro día en Meicende, que xogaban un partido ali moi importante contra as primeiras clasificadas. Gustoume moitísimo, ademais, hai que dicilo que levaron moitísima afición, vale? Que había moitísima afición de aquí de Cerceda. Eu vexolle moi bo grupo, moi boa unión, moi bo equipo. E para nós é un orgullo que aquí en Cerceda, evidentemente, que haxa un equipo femenino. É unha cousa que levamos traballando nela. Fai 2 anos, pois, comentámola para poder facela tamén para as escolas, non? Depende as idades, como se apunten, apuntarnos máis ben idades para sénior, o clube seguiu co equipo sénior, e tamén, ojalá, algunha vez, pois poidamos ter tamén un equipo nas categorías inferiores, porque pasa que, bueno, aí sempre é máis complicado, porque ao final tens que ter todas da mínima idade, e ten que ser co paso dos anos, levase 2 anos e pouco a pouco, pero a verdade é que eu penso, dá gusto velo, eu creo que aquí este ano esperemos que nos poidan dar esa alegría, e senón non pasa nada, que tampouco é objetivo, que ao final é o segundo ano do clube, non? Quería remarcar un poquinho que tamén hai algunhas categorías en fútbol base que pensamos que poden ascender tamén. Que pensamos tamén que en xuvenís, digamos, en primeira, xe é moi bo, porque, queras ou non, é moi importante manter a categoría, pero nas categorías de baixo, creo que hai algunhas categorías que tamén nos poden dar alegrías este ano. Pero, bueno, o importante aí é, como sempre decimos, que aprendan, que compitan, que ano a ano se vexa unha melloría, non? Que é o importante, é que ano a ano que todos estemos contentos, vale? Tanto as familias como que fagan deporte, que iso é o importante. Continuamos co informativo para ofrecerlles e falarlles da oficina de rexistro clave que ten o Concello de Cerceda. Insistimos nelo porque o tema do rexistro clave, o número clave, é importante para relacionarse de xeito telemático coas administracións. En este caso, a obtención da identificación clave se realiza de xeito presencial nunha oficina de Cerceda do Concello, na Casa Consistorial, evitando así desplazarse fora do mismo. Ali un empregado público pois fará e verificará a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil donde chegará a mensaxe de benvida a este sistema clave que en este caso é necesario para acceder a servicios digitais e relacionarse así coa administración pública. Cambiamos de tema, lembramosles que o termalismo social do Inserso ten aberto o plazo para o ano que ven, para o 2026. O prazo está aberto. En este caso, se vostede vai a ir na primeira das quendas, quere elexir a primeira quenda, que vai de febreiro a agosto, ten o prazo aberto ata o 4 de decembro. Ata aí ten o prazo aberto para a primeira das quendas. E se quere ir na segunda quenda, que vai dende setembro a decembro do ano que ven, o prazo aínda lle remata o 15 de maio. Se queren, poden tramitalo a través dos servicios sociais do Concello de Cerceda, poden pedir cita no 981 68 60 68. As quendas teñen unha duración de 10 días en réximen de pensión completa e o Inserso convocou este ano 197.000 plazas e entran en liza 85 balnearios de toda España. Os precios oscilan entre os 300 e os 450 euros. Repasamos o calendario deportivo de fútbol da fin de semana dos nosos equipos. Comenzamos pola primeira categoría Galicia. O Queixas vai a xogar na casa contra o Praíña. Queixas Praíña, o partido é o domingo ás 4:30 da tarde no campo da Revolta. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense xogará fora da casa. Teixeiro Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 4:15 da tarde no campo do Carregal en Teixeiro. Pola súa parte, o San Martiño xoga na casa, recibe o Coirós. San Martiño Coirós. O partido é o domingo ás 11:30 da mañán no campo do
roxo. Mentras que o Rodís xoga tamén na casa, pero pola tarde. Rodís Aranga o domingo ás 6 da tarde no campo do roxo. No fútbol femenino, despois de descansar a xornada anterior, o Atlético Cercedense femenino xoga en Curtis. Curtis, Atlético Cercedense femenino, o domingo ás 12 do mediodía no campo novo de Curtis. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles xogan fora da casa. 11 Caballeros, Atlético Cercedense xuvenil, o sábado ás 4 da tarde no campo do Lendoiro. Os cadetes xogan na casa Atlético Cercedense cadete Curtis, o sábado ás 8 da tarde no campo do Roxo de Herba Artificial. Os infantís tamén xogan na casa Atlético Cercedense Infantil Pallosaco B. O partido é o sábado pola mañán ás 10 no Roxo. Mentras que os alevíns, o equipo A xoga na casa Atlético Cercedense Alevín A Olímpico B. O sábado á 1 da tarde no Roxo. O equipo B xoga en Abellá. Abellá B Atlético Cercedense Alevín B, o domingo ás 11:30 da mañán no campo do Vedral en Abellá. Os benxamíns, o equipo A Atlético Cercedense Benxamín A xoga na casa contra o Sada B, o sábado ás 12 menos cuarto no Roxo. E o B xoga en Abellá. Abellá Atlético Cercedense Benxamín B xoga o sábado ás 10:30 no Vedral en Abellá. Os máis pequeniños, os prebenxamín, xogan na casa Atlético Cercedense Prebenxamín Victoria B. Xogan o sábado ás 12 menos cuarto no Roxo. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Pallosaco San Martiño. O partido é o sábado ás 6 da tarde no campo municipal da Laracha, mentras que o Cerceda de veteranos xoga contra Santa Margarita fora da casa. Santa Margarita Cerceda o domingo ás 12:30 en San Pedro de Bisma. Tamén xoga fora da casa o Rodís de veteranos na segunda B. Obrero Rodís de veteranos xogan o sábado ás 4 da tarde no campo do Condús. Por último, rematamos co tempo. Galicia estará durante a xornada de mañán venres baixo a influencia aínda anticiclónica. Con esta situación, mañán agardamos ceus anubrados con algún chubasco illado e ocasional canto máis ao norte da comunidade. A cota de neve sigue estando nos 800 metros, conxeadas nas montañas. As temperaturas non terán cambios significativos, serán sendo frescas, tirando a baixas, e os ventos soprarán frouxos de norte-nordés en xeral, rolando ao sur ao final do día. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción de quen lles falou Manuel Ángel Villa. Teñen unha boa xornada, moi boas tardes, adeus.